Son os traballos saídos do Obradoiro de Teares do Centro de Cultura Popular Xaquín Lorenzo. Houbo un tempo no que ata nas aldeas máis pequenas había máis dun tear. Hoxe son case reliquias, moitos desapareceron, acabaron no lume ou abandonados. Hoxe, mans como as das alumnas e alumnos de Concha Outeiriño devolvenlles a vida. Que conocemos hai moitísimos anos a Antonio, o irmão de Concha, e cando empezamos a traballar co grupo con Castro Floxo, pois Xocas indicarános que, bueno, que a parte dos bailes e dos cantos era moi importante preservar a vestimenta, que era un campo que estaba totalmente esquecido. Entón fomos polos povos, algo que non se daba importancia, e fomos recuperando pezas. E ao recuperar esas pezas, pois ao coñecer a Antonio, pois dicimos, bueno, pois ahora o que temos que facer é estas pezas incorporalas no día a día e en todas as representacións que fagamos. E foron empezando, pois bueno, a facernos os tecidos para facer réplicas dos traxes. E logo o seguinte paso, pois foi retomar a Concha e dicir, bueno, pois ora, isto, aparte de facer os traxes para os espectáculos e para renovar o vestuario, o importante é manter esta tradición e poderlos facer. Entonces foi como xurdiu pois a iniciativa e o proxecto de montar o taller de Teares. E xa non sei cantos anos van desde entonces, pero un montón deles. O primeiro paso foi recuperar esas pezas que se estaban perdendo. Aquí vedes unha reproducción dun traxe antigo de faena. Está feito todo en, bueno, a chambra en liño, urdido en liño, do máis gordo, o estopa, que era o que se reservaba para eso, e a parte de abaixo, ben vedes que o mandil como os picotes de antes e a salla, que debe ser toda de lá. Pero o obxectivo non era crear pezas para un museo, senón incorporar eses tecidos á vida cotiá. A nosa, cando abrimos o Obradoiro, era recuperar o traxe tradicional. Estamos falando dunha escola de danza, onde o traxe é o traxe de toda a vida. Que pasa? Que nós o que intentamos é que o alumnado faga eses traxes para a escola, pero logo hai unha parte que con ese mismo punto tradicional poder facer unhas cousas un pouco máis contemporáneas. Pois igual, desde un picote, que sería para unha peza tradicional, pois sacar dese picote igual un chal. Sabes? É un pouco ir facendo sobre o punto tradicional, facer cousas máis contemporáneas, meténdolle color. Claro, os colores de antes dos trajes tradicionales eran negro, roxo, vermello e pouco máis. En este caso, nós con esos mesmos puntos meterse xa máis colorido. Todas esas pezas beben da tradición e as raíces. De empezar foi un pouco así de casualidade, ou cousas que veñen rodadas, porque empecé na escola con pandeireta e baile, e despois máis tarde con gaita, e entón, pois, como que precisaba certos elementos de vestiario, e aproveitando que estaba o Obradoiro de Tear tamén dentro do Centro de Cultura Popular Xaquín Lorenzo, pois, bueno, foi o feito xa de decidir a inscribirme. E, bueno, tamén de todos, a parte disto, o gusto pois, por a nosa cultura, por as tradicións, e por algo que incluso me traía lembranzas familiares, como é o tear, que non o cheguei a coñecer en casa, xa estaba desmontado, pero sí sabía que na casa había tear, había algunha peza por ali. Detrás de cada proxecto, moitas horas de aprendizaxe, pero tamén moitas confidencias e risas que fan que traballar no tear sexa tan complexo como terapéutico e, por suposto, enormemente satisfactorio. A min apórtame de todo. Paz, seguridade, porque dá moita seguridade cando eres capaz de facer algo difícil realmente, porque isto é moi difícil, isto é un traballo enxente. E apórtame tamén o que dixo Concha, no sentido terapéutico. É moi terapéutico. Non é unha terapia en sí, pero é moi terapéutico. Chegas aí e, bueno, olvidaste do mundo. Permíteme, de alguma maneira, expresar creatividade, pero tamén é unha actividade moi relaxante, que tranquiliza, digamos, a un, e pon de bo ánimo. E isto permite facer elementos que me apetece, improvisar e crear. Para isto necesitas concentración,
E eu, non sei se vos lo dixo algunha alumna, é unha terapia, todas as alumnas mo di, e logo é a relación que temos alumnos, profesores, pois excursións que facemos, convivencias que facemos tal, andainas, temos unha excursión a Insua para ver o Tasco do Liño e me levo as alumnas. Estou intentando tamén, aparte de tecer, pois eso, meter actividades para que elas vayan conocendo todo o proceso desde un principio. Unha vez que o tear se cruza no teu camiño, resulta case imposible deixalo ir. Así que moitos dos que comenzaron sen saber o que era unha lanzadeira ou un batán, hoxe teñen o seu propio tear na casa.